Poñer en valor o traballo e o esforzo de diferentes persoas e colectivos da nosa comunidade. Ese é o obxectivo dos Premios Pontevedreses, un acto levado a cabo no Auditorio Sede da Fundación e que estivo marcado pola emoción e pola alegría, dous sentimentos que acompañaron a todos os galardonados nesta 13ª edición. Os elixidos foron o arquitecto César Portela, o piragüista Óscar Graña, a presidenta da Sociedade Española da Camelia, Carmen Salinero, e a actriz e dramaturga Marta Pazos. Os dous premios colectivos foron a Startup Cubitia e a Asociación Boa Vida. Eu coido que un premio, ademais de un honor, tiña que ser un estímulo, un aliciente para cada día mellorar a labor profesional e a labor persoal de quen o recibe. Para así, no futuro, cando cheguemos a maiores, non ter que avergonzarnos de haber recibido un premio como este. Decir que é un honor, que é unha responsabilidade, que é un reto recibir este premio, creo que nos resume o que significa para nós. Significa moitísimo porque a invisibilidade dos pobres é a invisibilidade máis grande que existe na sociedade hoxe en día. As autoridades que participaron no acto tampouco quixeron pasar por alto o traballo das persoas e colectivos premiados. Tanto o presidente da Xunta de Galicia como o alcalde de Pontevedra puseron en valor as súas trayectorias. Visto que sucede en outros lugares, os galegos somos afortunados de contar con compatriotas que poden ser admirados e queridos por galegos de diferente pensamento. De todo este maravilloso plantel seleccionado polo xurado, calquera pontevedrese galego pode dicir son dos meus. Que se pode afirmar isto con naturalidade é un tesouro inapreciable que debemos cuidar con máximo esmero. As galardonadas e os galardonados desta tarde teñen en común que foron capaces de abrir camiños novos, inusuais, desde perspectivas innovadoras, en algúns casos mesmo a contracorrente. Os galardóns do Diario de Pontevedra serviron para recoñecer o esforzo daquelas persoas e colectivos que traballan por e para a cidade e que presumen dela. E dende este auditorio e con estes distintivos, Pontevedra quiso presumir deles.